tous les sens interdits, j'entends tout ce qu'il faut, les vrais, les faux et les non-dits. A exposición inaugurouse o día 6 de decembro en Melgaso e despois continuou por Monsao, por Chaves, por Verín e agora chega a Ourense para mostrar ao público ourensán, bueno, pois as nosas fotografías. Si tu te défiles, prends garde à toi mon cœur, je pleure pour ton manque de style. Isto todo pertenece ao tono fotográfico e todos os anos cada un fai unha exposición individual e agora por primeira vez xuntámonos todos os membros da asociación en facer unha exposición colectiva. Como non sabíamos unha temática en concreto que poñer, o que decidimos foi poñer cada un unha mirada diferente sobre as súas fotografías co tema que eles quixeran. A asociación hasta ahora era lúdica para nós, simplemente nos xuntábamos para disfrutar da fotografía, pero agora cambiamos a directiva e agora estamos máis metidos en facer actividades fotográficas, tanto para nós como para a xente que non pertenece á asociación. Estamos mirando tamén de facer máis exposicións. A idea da exposición é mostrar ao público as diferentes miradas que temos cada un dos membros da Asociación Potiños, que tiñamos nese momento, porque nese momento éramos 16 persoas, agora xa somos 27, entonces, estamos preparando tamén xa para o próximo outono fotográfico. Gris comme les nuages, rouge comme la peur, et c'est un rien qui fait tout, tout comme chaque cœur qui bat le même sang. O conxunto das fotos eu que quixen facer mostrarlle a xente como se fora o yin e o yang. Nunha mostrase un ángel, como se fose o ben, o que se debe facer, e nesta é a tentación. Sempre tes dous camiños na vida, o que está ben e o que está mal, e ti decides, dependendo do que fagas, do que collas, pois serás unha persoa ou outra. A miña fotografía transmite, como o nombre o di, a lúa de San Xoán en Baroña, pois era unha lúa superlúa que foi o 24 ou 23 de xuño e esa era a idea que quería transmitir, era un momento máxico como era unha noite máxica. Je monte à bord du monde, Darjeeling illimité. A valoración da experiencia persoal do proxecto é unha valoración moi positiva, porque ademais de compartir a afición da fotografía, xuntámonos xente de distintos lugares para compartir esa afición.